Unha trintena de alumnos cursan o ciclo medio de Guía no Medio Natural e de Tempo Libre que se imparte no Instituto de Porto do Son. A delegada territorial da Xunta na Coruña tivo ocasión de coñecer os contidos e actividades que conforman o programa lectivo. Acompañada polo xefe territorial de Educación e o alcalde de Porto do Son, percorreu as instalacións nas que os alumnos reciben formación eminentemente práctica. Dada a boa acollida deste ciclo, o Instituto ten previsto incrementar a oferta formativa, polo que xa ten solicitado o ciclo superior nesta especialidade de cara ao próximo curso. Penso que levamos varios anos facendo bastante bo traballo e froito de que deixemos a bastantes alumnos pois en matrícula, é unha pena, pero bueno, sí que é verdad que é un ciclo que necesita moito traballo, moita dedicación e tamén moita infraestructura, de alguna forma tamén pois subvención, non, por parte da Xunta e da Consellería. Entonces, bueno, sí que é verdad que nos damos conta cando sempre petamos a portas, non, dicindo, bueno, que necesito un pouco máis de que somos grandes descoñecidos, realmente non saben o que facemos. Saben que formamos rapaces, pero non como os formamos. Entonces, bueno, pois aquí a miña proposta de que visitedes o noso cole para que vexades como desenvolvemos o noso traballo e que, ademais, nos coincidiu bastante ben, porque vedes que sin instalacións nos desenvolvemos igual o noso traballo e facemos o que podemos. A proposta que, como ben di o alcalde, xa foi trasladada pois, ao propio conselleiro, no, de pensar en un ciclo superior, que sen dúbida tamén aínda vai abrir máis portas, e sobre todo con unha maior especialización. Queremos ter chicos e chicas preparados nestes ámbitos de guías de natureza, porque abrimos moitas oportunidades laborais. Se está trasladado ao conselleiro, simplemente vai a ser unha cuestión seguramente pues, de recordar, pero o terá en mente. Durante a visita supervisaron tamén o estado en que se atopa o pabillón tras o derrube dun muro durante un temporal o pasado inverno. Segundo informaron os responsables autonómicos o alcalde, a Consellería de Educación acometerá a súa reparación ao longo deste verán. Eu creo que están xa ca licitación para poder, se somos capaces, pois unha vez que o curso termine, ser capaces de facer isto no verán, para que cando iniciemos o outro curso, pois a que podan disfrutar destas instalacións e ademais facelo de forma segura, porque, bueno, pois, isto creo que caeu un poquinho porque non estaba debidamente como debía facer o cerramento deste pabellón polideportivo.